A primeira fase desta operación, denominada Operación Aurum Domus, saldouse coa detención de 4 persoas, unha das cales ingresou en prisión. A todos eles acusábaselles dun total de 14 roubos, 3 deles en grao de tentativa, cun valor total do roubado en máis de 143.000 euros. A Garda Civil puido recuperar tamén boa parte dos obxetos subtraídos. Daquelo, o Instituto Armado informaba de que a operación continuaba aberta ante os indicios de que o grupo criminal estivera formado por un número maior de individuos. Durante as investigacións posteriores e a raíz dun novo roubo a unha vivenda en Coristanco co mesmo modus operandi, os axentes da Garda Civil puideron identificar o presunto autor e localizar os obxetos roubados na vivenda, na súa maioría xoias, que xa foron devoltas aos seus propietarios. O prendido, veciño de Noia, xa pasou a disposición xudicial nos xulgados de Ribeira, que decretou o seu ingreso en prisión preventiva comunicada e sen fianza. A Garda Civil informou de que a operación continúa aínda aberta, polo que non se descarta que puidera haber novas detencións.